2, 3, 4. Pero un pouco mal. Bueno, non te preocupes. Vamos pouco a pouco. 1. A vida de clases na academia é trepidante e tedes dende batería ata gaita, pasando por guitarra. Os músicos do grupo tamén son mestres, xa vedes. E atención, teñen máis de 100 alumnos. Iso implica un traballo, e aunque Diego e Dani xa teñan mestres contratados, hai que facer administración, recepción, xestoría, plans de estudos, logística, en fin, 100.000 trámites. E que nos fai todos? Pois os 5 en 1, os polivalentes, os multitarefas de 26 anos, Diego Maceiras e Dani Bellón. Os diplomas, as tarxetas, carpetas... Ao final facemos a man, non? Mellor. Facemos a man e listo, case mellor, menos lío. Esta era, verdad? Sí, desde os 60, eso é. Cando me meten cousas xa máis económicas e máis puramente de xestoría, eso xa... Eso leva él. Eso, nas contas, eso máis ou menos, sí que vou levando aí, vou tendo aí todo apartadiño e ben organizado, que senón... Xa está, listo. Vale, gracias. Gracias. Hasta luego. Chao, favorito. Chao. Xa xestionas eso. Xa. Os de hoxe... Si, están todos. Están todos. Xavier é o último. Temos que aprender a levar nosas contas tamén e todas as historias. Facemos unha escola autónoma coa marca Bellón Maceiras e nós mesmos o facemos. É un chollo autónomo, totalmente. Pero non, sí, isto. Un chollo feito. Xa estou vendo... Tiene que estar con Miguelito, Sí, é verdad, tens que dar ali. Nos cuatro. E os recibos. No acabemos, ás 5 e pico, sí. Quedas 9 e cuarto, non? Sí. O lunes. Bueno, veña, ahora eso xa veremos despois. Vamos tomar unha Coca-Cola e un pinchiño. O pinche sempre beben así ao mediodía, antes de comer, para... para facer fame. Bueno, aquí teño o meu espazo vital e privado, digamos, onde teño, bueno, unha pequena división dos discos, de jazz, que a mí me gusta moito jazz, estudiei jazz en Madrid e sigo estudiando. Teño dividido, non? Como está a miña vida, dividido o corazón na música, por exemplo, as cousas de gaita, teño por aquí, e o de jazz, parte de estudio, parte de libros, bueno. E aquí é o meu sitio onde, pois, bueno, facemos algúns dos arranxos dos temas do disco, os fago por aquí co piano.
borra todo, non dou feito, E despois teño así cousas que lle teño moito cariño, uns dibuxiños que simbolizan a min tocando a gaita e a miña moza tocando a gaita tamén, que é gaiteira. Unha reproducción que me fixo unha alumna de Madrid, que fai cousas preciosas como esta da miña gaita, tal cual. Música de tango, Astor Piazzolla, un debuxo de Bill Evans, que foron ver un concerto me regalaron tamén, un saxofón, que ademais é o meu modelo, o meu saxo que lle teño tanto cariño, que é un Marseille. Bueno, isto é un pouco o meu rincón de traballar e de disfrutar, non? Póñeme nervioso, non é o meu instrumento, macho. Non sei se vai a ver. Despois un regalo que lle teño moito garimo, que é este disco original de Aires da Terra. Son coleccionista e me gusta ter un disco original. A pesar de que o noso disco saíra en iTunes, en Spotify e tal, gusta meter os originales, non? Tamén está claro que hai que abrir esas novas tecnoloxías, pero o disco físico, ter un disco sempre é unha emoción. A min gustame moito fusionar o moderno e darlle ese protagonismo á gaita que ten que ter, e non é outro que aparece de igual a igual que outro instrumento. Eu amo a música por igual, non? A fórmula da fusión destes rapaces gusta, e a proba é que dende que comezaron como dúo no 2005 xa tocaron en Estados Unidos, Polonia, Rusia, Reino Unido, Francia. Aquí están nun concerto que deron en Cosquín, en Argentina, no que tocaron este fermoso Solo le pido a Dios con Dulce Pontes. Que como se lle chama isto? Pois folk galego con músicas do mundo ou simplemente unha fermosa peza adaptada á gaita por Diego e Dani. Ampliastes o BM2, Bellón Maceiras 2, a BM5, que é o quinteto. E, bueno, este é outra experiencia distinta tamén, non? Claro, digamos que había que... Hombre, estaba un pouco evolución natural, foi, non? Por así decirlo. Digamos que traballamos moito a dúo, acordeón, gaita, e queremos crecer un pouquiño, é dicir, novas experiencias, nova sonoridade, e contamos, bueno, aparte ca sorte de unha xente que Miguel Amas, Cabe, Juan Tiraquero, é dicir, nos viñamos así da música da tradición, e os outros, pois tamén eso, lle gustaba que si blues, que si rock, que si country, que si jazz. Claro. É dicir, foi estudia nunha cousa, outro non. Foi un remexido, o sea, pero vamos, que penso que nos compenetramos moi ben, todos nos amoldamos, e chegou eso, non? A esa fusión. O concepto musical do grupo, infusión de hierbas, de todo tipo de hierbas aromáticas. Todo vale. O aporte de cada un é magnífico. Isto é liberdade total. Sempre hai... E isto é... E iso faime moita... Aprendo moito con eles. Eu veño do mundo do blues, de toda a vida, levo 19 anos tocando blues. Cabe ten blues, jazz, rock. Migueliño tira máis o funky, pero tamén toca de todo. Entón é unha amalgama de músicas e de estilos e de conceptos, cunha base tradicional, pero aberto a todo. Pois aquí andamos por fin, penso que casi 3 anos despois tocando por primeira vez co quinteto, aquí na nosa casa, en Fene, cun frío de medo. Eu o único ritual extraño que fago é sempre é unha manía, que se non a fago non quedo tranquilo, é darlle un bico a cada parte da gaita para ver se afina, é un pouco ridículo, pero o levo facendo dende, pois non sei, dende o ano 96, que é cando empecé a tocar, sempre o facía. Agora temos a nosa concentración habitual, eso sí que é habitual. Este é o noso preparatorio. Panadiña, tortilla e chourizo, eso que